Como xa sabemos, vostede é a conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras. Pero por que decidiu traballar neste ámbito e como foi a súa formación? A política é moi bonita e a política consiste en querer axudar a xente, en querer axudar a mellorar a vida dos galegos e das galegas. Teño a sorte, a honra e a responsabilidade de estar na Consellería de Vivenda e de Infraestructuras. É dicir, é aquela consellería que ten como obxectivo facilitar que todas as persoas, tamén os mozos, a xente nova, poidan acceder a unha vivenda e que sexa unha vivenda asequible tanto para compra como para alugueiro. E ademais tamén arranxamos carreteras, facemos que haxa comunicacións entre os povos e outros, que sexan seguras, que haxa seguridade viaria, que non haxa accidentes, que haxa sendas pola que camiñar, sendas pionís, que podades ir en bicicleta. É unha gran responsabilidade e, por suposto, temos o obxectivo principal é axudar os galegos e as galegas. E a política é moi bonita, non pensedes que os políticos estamos continuamente discutindo uns con outros. Eso non é a realidade, é o que vedes o mellor na televisión, pero non é a realidade. Nós temos que falar, que dialogar, que falar coa xente, que falar cos alcaldes, que vir aos colexios, que preguntarlle aos rapaces que queredes que fagamos, que estamos facendo ben e que estamos facendo mal. O noso tema de investigación é o acceso global á vivenda, parte dos ODS 2030. Cales son as principais preocupacións dunha conselleira de vivenda para conseguir que todo o mundo poda acceder a un fogar asequible e de boa calidade? Porque estamos facendo vivendas de primeirísima calidade. Hai unos estándares, hai unas normas, unos estándares de habitabilidade que estamos a cumprir e que estamos a mellorar. As vivendas que estamos a facer son vivendas sostibles, vivendas eficientes enerxéticamente para que sexa máis barato e contaminen menos a medio ambiente, e son vivendas que invitan a convivencia. Fixadevos, acabo de vir dun concello que se chama Concello de Mos, non sei se o coñecedes, está na provincia de Pontevedra. Estamos a facer, ou se comenzaban unhas vivendas que teñen unos espacios comuns, uns columpios, unos xardíns, sempre espacios nos que habitar. E onte estivemos en Vigo tamén iniciando a construción de outras vivendas e sempre pensando en mellorar a calidade dos que van a habitar esas vivendas. Crees que construir máis vivenda pode afectar a súa calidade? Porque estamos facendo vivendas de primeirísima calidade. Hai unos estándares, hai unas normas, unos estándares de habitabilidade que estamos a cumprir e que estamos a mellorar. As vivendas que estamos a facer son vivendas sostibles, vivendas eficientes enerxéticamente para que sexa máis barato e contaminen menos a medio ambiente, e son vivendas que invitan a convivencia. Fixadevos, acabo de vir dun concello que se chama Concello de Mos, non sei se o coñecedes, está na provincia de Pontevedra. Estamos a facer, ou se comenzaban unhas vivendas que teñen unos espacios comuns, uns columpios, unos xardíns, sempre espacios nos que habitar. E onte estivemos en Vigo tamén iniciando a construción de outras vivendas e sempre pensando en mellorar a calidade dos que van a habitar esas vivendas. Como sabe, prodúcense moitas desigualdades no mundo. Unha delas é o acceso á vivenda. Por que cree que existe esa desigualdade e que se está a facer desde a Xunta para axudar con este problema tanto aquí como en os países que precisan axuda? Efectivamente, non son Galicia, non son España, en Europa, incluso en outros países desarrollados, a día de hoxe a vivenda está sobendo moito o prezo. Entonces, o que temos que facer é, primeiro, non só construir vivendas dende a Xunta de Galicia, senón que tamén os concellos poden construir vivendas e temos que axudar para que se construa máis vivenda. E como axudamos para que se construa máis vivenda? Porque como consecuencia de, por exemplo, a guerra de Ucrania, os materiales de construción suben o seu precio. Entón, a un constructor resultalle máis caro construir vivenda. O que temos que facer é darlle axudas tamén para que se construa vivenda e que teña un precio tasado. Porque as vivendas que nos calificamos, que se chaman, teñen que ter un precio máximo de venta e un precio máximo de renta. E logo tamén temos axudas para intentar asentar poboación e que a xente vaya a vivir aos concellos máis pequenos, porque Galicia é unha comunidade autónoma onde a mairande parte dos concellos teñen menos de 10.000 habitantes. Entón estamos dando axudas para que a xente compre en concellos de menos de 10.000 habitantes, axudas moi importantes, de 10.800 euros. Tamén estamos dando axudas para que a xente moza compre vivenda protegida, 20.000 euros, por exemplo, para comprar unha vivenda protegida. Ese é o camiño, pero sempre repito, con colaboración e con cooperación de todas as administracións e tamén do sector privado, de cooperativistas, de promotores, de constructores, de arquitectos. Hai varios obstáculos para vivir baixo un teito. Cales son as principais dificultades e que se están facendo as administracións
para buscarlle un remedio? Dificultades, por exemplo, non sei se sabedes o que é un planeamiento dunha cidade. Unha persoa non pode construir donde queira. Está todo regulado normativamente. Estamos nunha sociedade que hai que cumprir as normas. Entón, é o planeamento do Concello, un plan xeral, o que di onde se pode construir e onde non se pode construir. Para construir tú tens que ter saneamiento, tens que ter abastecimento, tens que poder abrir o grifo e que te chegue a auga, ten que chegarte a basura. Eso se chama urbano consolidado. Bueno, pois en nestas cidades hai moitos ámbitos que aínda non están desarrollados. Entonces nós estamos a fixar unha estrategia dende a Xunta de Galicia polo cal estamos desenvolvendo esos ámbitos para que poidan construirse ali máis vivenda. Estamos habilitando o suelo para construir máis vivenda. E logo, como os comentaba, axudando a particulares, axudando a concellos, axudando a promotores e construir máis vivenda de calidade, sostible, eficiente. Pregúntome que pensaría unha profesional do tema como vostedes sobre a diferenza de dificultades para conseguir unha vivenda e que propón para mellorar esta situación en Galicia. Propoño diálogo, colaboración entre todas as administracións. Temos que ser conscientes que temos un problema, que hoxe en día é difícil acceder á vivenda, non tanto porque non haxa vivenda, senón porque ten uns precios moi elevados. Entonces, temos que dar esa seguridade para que o dono da vivenda poida alquilala e que non entre alguén que logo non lle saia e non poda desaloxalo. E temos tamén que axudar aos concellos a que construan vivendas, temos que construir vivenda. Nós temos un obxectivo de legislatura atoado no 2028 que temos que construir 4.000 vivendas en toda Galicia. Vamos por bo camino, levamos un ano dende esta Consellería de Vivenda, dende que existe a Consellería de Vivenda e Infraestructura, levamos un ano, 15 de abril fai un ano que está o Goberno da Xunta de Galicia. Xa temos máis de 2.000 vivendas en marcha. Non sei se coñecedes aquí en Santiago, porque o que queda máis cerca a zona de Castiñeiriño, de Lamas de Abade. Vedes que hai moitas grúas e que se está construindo. Bueno, pois todas esas vivendas son vivendas da Xunta de Galicia e vivendas protegidas, que moitas delas xa serán unha realidade este ano 2025. Iso que temos que facer, traballar, dialogar e traballar entre todos. Se xa sabemos que hai unha gran cantidade de vivendas e o problema son os precios, para que construir máis vivendas se o problema son os precios? Por unha parte, cando suben os precios é porque as vivendas non chegan para toda a xente. E por outra parte, se hai vivendas estas están baleiras, será porque o propietario non a pone en alugueiro porque ten medo, precisamente. Ten medo a que se a pone en alugueiro, o mellor entrelle unha persona que non lle pague a renta e que logo non poda botala. En eso temos que colaborar. Entón, estamos intentando falar con todas as administracións para mudar esa normativa e que se xa sinxelo e darlle esa tranquilidade ao propietario que ten esa vivenda e que pode poñerla en alquiler. A dificultade para conseguir vivenda é un problema moi grande entre a xuventude. Que medidas está tomando a súa consellería para axudar a esta xente? Moitas, porque sabemos que a mocidade, os que teñen menos de 36 anos, elles máis difícil atopar unha vivenda. Entonces, temos varias medidas. A primeira delas é que, polo menos, o 40% das vivendas novas que construamos, desas 4.000 vivendas que estamos a construir, o 40% serán para alugar, para alquilar a menores de 36 anos e a lo menos o 25% para vender a menores de 36 anos. Xa teñen esa garantía. Por outra banda, temos axudas de 10.800 euros para comprar neses concellos de menos de 10.000 habitantes, axudas de 20.000 euros para comprar vivenda protegida, axudas para comprar en cascos históricos. Tamén temos liñas de axudas para o alugueiro. Temos unha axuda que se denomina bono alugueiro a mocidade, a axuda do alquiler. Temos moitas liñas de axudas para axudar a mocidade porque sabemos que vos sodes o futuro e a importancia de estar estudiando deste cole no que estades, que por certo é fantástico e maravilloso, de logo os estudios que querades facer, o que queirades facer, porque o importante nesta vida é formarse, traballar, sempre querer esforzarse, sempre querer superarse. A política de esforzo, a política da dedicación para facer unha Galicia do futuro que vos sodes o futuro. A Galicia que xa no futuro é a vosa. Outro colectivo con problemas é a xente que vive na rúa. Cales e como son os programas que teñen para buscarlles fogar a estas persoas? Desgraciadamente é certo, hai xente que vive na rúa. En ese caso non é tanto un problema de que non haxa vivenda,
senón que esas persoas non teñen cartos ou non teñen capacidades ou non están en condicións de levar unha vida como levamos a mairande parte da poboación. Entón, dende os concellos e dende a Xunta de Galicia, por suposto, temos que axudar a esta xente. Existen moitos programas dende un punto de vista social para axudar a esta xente. Teño unha compañeira que é a conselleira de Política Social, Fabiola, que non sei se coñecedes, que é a que se destina e ten moitos programas para axudar a esta xente, para axudar a súa inserción, porque é importante traballar, é o que os comentaba, é importante formarse, é importante non involucrarse en sustancias nocivas, como pode ser o alcohol ou como pode ser as drogas, é importante ter un entorno saudable, uns amigos saludables, unha familia que te apoie, socializar entre todos. Entón, isto efectivamente é unha lacra que temos que entre todos porlle solución. Aí non é tanto que non haxa vivenda, senón que o mellor non teñen a formación ou han caído en sustancias aditivas. Hai países máis desenvolvidos que a outros e que conseguiron solucionar bastante ben o acceso á vivenda de todos os cidadáns. Que métodos e medidas podemos aprender deses países e como se poden aplicar en Galicia? Retos son moitos, é un reto complicado, pero é un reto que, por suposto, imos cumplir. Como estamos facendo? Pois, primeiro, desgraciadamente, como en todo nesta vida, para facer as cousas é necesario inversión. Entonces, dende a Xunta de Galicia triplicamos os orzamentos destinados á construción de vivenda pública e á rehabilitación de vivenda pública. Estamos a construir máis vivenda, que ten un precio taxado, un precio máximo. Tamén estamos a rehabilitar vivenda, porque tamén é certo que hai vivenda que está en estado de abandono e que pode utilizarse. Entonces, sobre todo, nos cascos históricos que temos en Galicia, porque Galicia ten cascos históricos que son fermosos e para mostrar Santiago de Compostela, que non hai casco histórico máis bonito que o de Santiago de Compostela. Entonces, estamos tamén adquirindo esos inmobles e rehabilitando esos inmobles. Estamos desenvolvendo ese solo que os decía para chegar ao abastecemento, chegar á iluminación, para que se poida construir nun futuro 25.000 novas vivendas, porque temos que pensar non só no presente, senón tamén no futuro. Temos que habilitar ese espacio para que haxa vivenda e vivenda de calidade, que haxa vivenda para todos, e canto máis vivenda, máis baixarán os prezos. É iso no que estamos a traballar. Vostede había dicho antes que había diferentes dificultades para o acceso global mundial á vivenda. Cales cree vostede que son? Efectivamente, non son Galicia, non son España, en Europa, incluso en outros países desarrollados, a día de hoxe a vivenda está sobendo moito o prezo. Entonces, o que temos que facer é, primeiro, non só construir vivendas dende a Xunta de Galicia, senón que tamén os concellos poden construir vivendas e temos que axudar para que se construa máis vivenda. E como axudamos para que se construa máis vivenda? Porque como consecuencia de, por exemplo, a guerra de Ucrania, os materiales de construción suben o seu precio. Entón, a un construtor resultalle máis caro construir vivenda. O que temos que facer é darlle axudas tamén para que se construa vivenda e que teña un precio tasado. Porque as vivendas que nos calificamos, que se chaman, teñen que ter un precio máximo de venta e un precio máximo de renta. E logo tamén temos axudas pois para intentar asentar poboación e que a xente vaya a vivir aos concellos máis pequenos, porque Galicia é unha comunidade autónoma onde a mairande parte dos concellos teñen menos de 10.000 habitantes. Entón estamos dando axudas para que a xente compre en concellos de menos de 10.000 habitantes, axudas moi importantes, de 10.800 euros. Tamén estamos dando axudas para que a xente moza compre vivenda protegida, 20.000 euros, por exemplo, para comprar unha vivenda protegida. Ese é o camiño, pero sempre repito, con colaboración e con cooperación de todas as administracións e tamén do sector privado, de cooperativistas, de promotores, de constructores, de arquitectos. Nos vimos en Pontepedriña a xente que está vivindo debaixo dunha ponte. Como están vostedes axudando a esta xente a integrarse na sociedade e de que tipo de axudas lles ofrecen? Esta é unha pregunta moi parecida que me fixo a túa compañeira ou o teu compañeiro. Como che dicía, o problema destas persoas que, por desgracia, non teñen vivenda non é que non haxa vivenda, senón que non poden acceder a unha vivenda porque non teñen un traballo, porque non teñen un sustento económico, porque non teñen un apoio familiar ou un apoio de amigos. Entón, é fundamental insertar a esa sociedade, a esas persoas, e concienciar da importancia de formarse, de estudiar,
de buscar un traballo, de querer superarse a un mismo, de non vivir dos demais, senón que cada un temos que ser independientes e querer superarnos sempre aos mismos. E por iso estades aquí no colexio, se están enseñando, non sei se xa sabedes máis ou menos que queredes facer ou que non queredes ser de maiores. Eso é o que temos que facer, pouco a pouco superarnos entre todos e, por suposto, colaborar, solidaridade, ser boa xente, respetarnos entre nós. Cerca de 30.000 persoas carecen dun fogar en España. De que xeito cree que nun futuro este dato poderase reducir ou chegar a eliminalo? Primeiro, educación. Segundo, traballo. Terceiro, colaboración entre as administracións. Colaboración co sector privado para facer vivenda, vivenda de calidade e vivenda que teña un precio asequible. E, por último, diálogo, consenso e participación de todos os sectores implicados. De nada sirve que a Xunta da Galicia actúe aisladamente, de nada sirve que o Concello de Santiago actúe aisladamente e de nada sirve que unha constructora actúe aisladamente. Temos que actuar dun modo coordinado e dun modo conxunto entre todos, por suposto, contando co toda a poboación e cos máis mozos que, como digo, sodes o futuro. E cal sería ese procedimento para acadar ese obxectivo? Colaboración, diálogo, consenso, xuntarse, traballar, esforzarse, non rendirse. Vale. E xa para rematar, cales son os principais retos que teñen a Consellería daqui en diante para conseguir o que din os obxectivos de desenvolvemento sostible 2030 con respecto ao acceso de todo o mundo a unha vivenda digna e impedir que haxa xente vivindo na calle? Temos retos moi claros. De feito, é a primeira vez que existe unha consellería nesta Xunta de Galicia, dende hai 15 anos, unha consellería de vivenda e de planificación de infraestructuras, porque queremos planificar as nosas infraestructuras e facilitar ese acceso á vivenda. A corto prazo, ata 2028, temos ese compromiso de facer 4.000 vivendas públicas, que xa levamos 2.000 vivendas en marcha. Temos tamén o compromiso de desenvolver solo para que se poida construir máis vivenda protexida, máis de 25.000 vivendas ao longo da nosa xeografía. Temos un programa de axudas moi importantes, tanto para compra como para alugueiro e tamén para axudar os concellos, para que os concellos rehabiliten as súas vivendas e as destinen a alquiler asequible da súa poboación. E como digo, o máis importante é a política do esforzo, a superación, a educación, a colaboración e a pensar que sempre, cando un está en política, ten que facelo pensando na mellorar a calidade de vida dos galegos e das galegas e, sobre todo, do futuro de Galicia, que o futuro de Galicia sodes vós. Sodes futuros electricistas, futuros arquitectos, futuros médicos, futuros constructores, futuros políticos, futuros profesores. Por iso é moi importante, futuros deportistas. Non sei se alguén aquí, xa sei que ti fas gimnasia rítmica, non sei, eu creo que tedes un equipo de baloncesto bo. Quen xoga baloncesto aquí? Xogas a baloncesto? Sí, pero non neste equipo. Non neste equipo? Ah, en que equipo xogas? Galogrín. Galogrín. Es que eu teño fillos. E teño 2 fillos que son mellizos e que están en primeiro da ESO, que xogan no Boavila. E o Boavila sei que xogou contra o Galogrín. Así que contra el... Estades en Gallega? Mas estades en Gallega, non? Rosalía de Castro? Ou non? A nosa categoría, o sea, o noso equipo non, pero o clube sí que ten. Tenen Galega o femenino? Sí. Xa o sei, porque tamén teño rapazas xogando baloncesto. Eu teño rapaces en primeiro, en terceiro e en primeiro de bachiller. Así que por eso preguntaba que pronto acabaches a segunda evaluación. Como cree que pode afectar positivamente a construcción de vivendas públicas aos cidadáns? E quen se poderá aproveitar máis con estas medidas? Dende a Xunta de Galicia e tamén de dos concellos, os concellos tamén poden construir vivenda pública. Realizamos vivenda pública a que poden acceder as persoas que están inscritas nun registro que se denomina Registro de Demandantes de Galicia. Entón, se facemos vivendas en Santiago de Compostela, esas vivendas de Santiago de Compostela son ou bien para alquiler ou bien para venta a un precio barato, para que este inscrito nese registro. E quen pode inscribirse no registro de Santiago de Compostela? Pois aquela persona que viva, que este empadronado en Santiago de Compostela ou que traballe en Santiago de Compostela, porque o mellor hai unha persoa de Ames ou de Noia ou de Brión que traballa en Santiago e quere vivir en Santiago. Pois esa xente é a que pode acceder a estas vivendas. Nada. Nos centros das cidades é moi difícil construir.
As aforas moitas veces están moi alanxadas de servizos como o supermercado ou mesmo hospital. De que xeito existe tamén un fomento cara que os comercios e servizos invirtan nesas zonas? Efectivamente, como é o que te dicía, que temos moito solo en Galicia que non está urbanizado, que non ten esos servicios, que non chega a auga, que non chega ao abastecemento, que non chega a iluminación, que non chega ao servicio de basuras, e por iso estamos desenvolvendo esos ámbitos, esas zonas, en colaboración cos concellos, para que aprobando unhas figuras de planeamiento podamos desenvolvelas, podamos urbanizalas e ali podan chegar os servicios para poder axudar tamén ao desenvolvemento económico, porque é moi importante o desenvolvemento económico, que haxa comercio, que haxa restaurantes, que haxa locais de deporte, de ocio, de cultura, que socialicemos entre todo, que haxa espacios amables, sostibles, verdes, eficientes, que é o que estades vos a estudiar. Como vostede dixo, en Galicia e en todo o mundo hai un reto, que toda a xente poda ter un fogar. De que maneira cree que en Galicia podamos lograrlo antes do 2030? Pois mira, construído vivenda, como estamos a facer, tamén teñen que construir vivendas os concellos, que tamén hai concellos que están colaborando e moito con nós, nos están cedendo solo para poder construir vivenda, e como dicía, non se trata só de que construa vivenda unha administración pública, un goberno local ou un goberno autonómico, senón que temos que axudar aos promotores e aos constructores a construir vivenda para poñerla a disposición da cidadanía. Entón temos que ofrecerles axudas, ofrecerles préstamos, solucións para que lles sexa posible construir vivenda, para que haxa vivenda para todos os galegos. Antes dixo que a xente menor de 36 anos costalles máis conseguir vivenda. Que cousas fan que non poidan conseguir vivenda Os facilmente? precios do alugueiro e os precios de venta, que están moi elevados. E cando un ten o seu primeiro traballo, normalmente, non sempre, ás veces tes o teu primeiro traballo e tes moi boa nómina, pero normalmente, cando és máis xoven, empezas a traballar, empezas a formarte, tes menos posibilidades ou menos aforros para chegar a esa vivenda ou a ese alugueiro. E nós o que queremos facer é axudar a esa xente moza a emanciparse, a ter o seu primeiro fogar. Por iso tamén estamos a construir aquí en Santiago de Compostela os primeiros aloxamentos compartidos para a mocidade, que se chaman, que son uns apartamentos que imos a realizar na zona de Xoán 23, se a coñecedes, que está cerca da Facultade de Medicina, da biblioteca, onde vais estar destinada para alugueiro de menores de 36 anos, un carácter transitorio, pois cando están empezando o seu primeiro traballo, ou se son estudiantes de medicina están facendo o MIR, ou se son becarios, e van a tener zonas comunes, de modo que no seu piso va a tener la cocina, la habitación e el baño, pero logo van a tener zonas comunes, gimnasio, zona de lavandería, zona de coworking, zonas comunes para poder tamén ir socializar.